Mónica. Estamos haciendo seguimiento sobre Afolga y quería saber si me puedes dar algún dato, por favor. Hola, buen día, me da Chano García y quería hablar con alguien del equipo directivo. Si no público galego no universitario que reclaman recuperar los derechos que dictan de la crisis, ustedes, odorario. Piden baixar de 25 a 21 más horas lectivas semanais en primaria y de 18 a 20 en secundaria. Asunta di que no hemos hecho esa negociación. Los sindicatos hablan de éxito de un paro que sitúan un 60%. Como docentes, non estamos dispostos a seguir nas mesmas condicións. Non renunciamos a nada. Queremos mellorar as ratios. Queremos atender mellor o noso alumnado. Queremos liberdade para poder impartir docencia en galego. Queremos seguir traballando. Queremos facelo mellor e en mellores condicións. Queremos reducir a carga burocrática e gañar democracia nos centros, potenciando os equipos docentes e as coordinacións didácticas fronte a un sistema piramidal que a LOMCE potenciou. O primeiro paso é recuperarmos os nosos horarios lectivos coa intención de mellorar a calidade do ensino público. Facelo é de xustiza. Conseguilo vai ser o noso obxectivo. Aplicalo será unha clara mellora para todas e todos nós como docentes, mas para o ensino público en xeral. É hora de que a Consellería de Educación escoite a nosa voz, a voz dun profesorado unido para defender os nosos dereitos e o ensino público galego. Precisamos de todas e cada un. Polo ensino público galego, polos dereitos do profesorado, pola recuperación do noso horario letivo. Viva o profesorado galego, viva o ensino público galego! ¡Viva! 18 en secundaria, 21 en primaria. 18 en secundaria, 21 en primaria. Dos nosos dereitos, pola recuperación. Dos nosos...